Carreira está a facer Paulo González Fontán. Vai. Nada, xa pa min Lucas. Todo eso está bien, ¿eh? Maquillaje a las chicas nos va bien. Así para fin de año temos aquí. Hombre, claro, hombre, claro. Oye, queda competición todavía, queda Marcela vas a estar y Carolina Provincia, ¿no? Sí, se va a hacer lo que se pueda. Bueno, pues que haya suerte. Gracias. Como suele decir, sin caer, ¿eh? Sí. Pero non lle daño, non? Competición, buscando o remate en liña de meta esta corredora do conxunto do Bio Racer. O aplauso para ela, final para Sara Justo. Manuel Carrera, segundo alcalde do Concello do Porriño, Eiras e Rosal, aí está na cuarta praza José Rodríguez Domínguez, Dani, un corredor que xoga en casa, aí está Adrián Valverde. Laura Fernández Oliveira. Aí estaba Óscar Pereiro. Para Mauro González Fontán, cada vez máis líder, categoría élite, a súa entrada en liña de meta. Corredores, como decimos, que van rematando na categoría del Máster 30. Emocionada victoria, donde está Mete? Segunda posición para Lucino Carretero, os corredores que van rematando, por favor, que non me interfiran na chegada dos corredores e corredoras que van chegando ao circuito. Aí estaba Óscar Pereiro, ese top ten de corredores. Vamos, José, veña. Tamén Romansa, os corredores da categoría sub-23. Segue Javi González Simón. Tamén a cabeza de carreira, categoría toma agora mismo cabeza de carreira. Os juniors pasando por esta zona de meta. A roda de Samuel González Carrera, a terceira posición Adrián Valverde, cuarta plaza ben situado. Está Óscar Pereiro, aí está. Vamos, José, vamos, José. Miguel Dami. Vai a ser o terceiro élite da clasificación, vai a deixar agora o podio a razón de boa carreira para un home máis de carretera, boa carreira no día de hoxe en ciclocross de Laxe Burgos, e aí está Óscar Pereiro, un gañador de Tour de Francia, un campeón de España de ciclocross na categoría junior, a súa roda toda a carreira, José Rodríguez Domínguez de la Casa do Porriño. Satisfeito seguramente co gran papel que fixo hoxe, vai a estar moi pretiño do podio. Boa carreira, está nos puntos elevados, o aplauso para Pablo González Fontán. Boa carreira tamén para o de Salvatierra recuperando. Os tres corredores, A entrega de trofeos dona Begoña Carpinteiro, en representación da Federación Galega de Ciclismo, don Horacio Barro e don Manuel Carrera. No, no. E como non vamos a vestir o líder da Copa Galicia de Ciclocross, don José Flores, vicepresidente da Federación Galega de Ciclismo, no podio con Luciano Carretero, segundo clasificado e o gañador Andrés Calvete. Entrega de trofeos dona Begoña Carpinteiro, en representación da Federación Galega de Ciclismo, don Horacio Barro e don Manuel Carrera. Vicepresidente da Federación Galega de Ciclismo, vai a vestir esta fotografía, vai a vestir a Javi de la Fuente. Bueno, pois aí está na Copa Galicia de Ciclocross, o aplauso para ese podio da categoría de Máster 50-60. Fornelos de Montes, Guillermo Vito Álvarez, é gañador, que gran carreira no día de hoxe, volve a estar no máis alto do podio, Juan José Saborío Liñares. Moito que rematemos esta entrega, aí están coas autoridades facendo entrega dos trofeos aos tres primeiros clasificados. E para completar ese podio chamamos tamén a Manuel Armada, o corredor que vai a lucir a camisola de don José Flores, que felicita o podio da categoría de Máster 50-60, e Manuel Armada.